E ti dous pasos. Hoxe é día de Raíces, un día de ilusión para os nenos e os non tan nenos, pero non sempre este día trouxo ledicia e ilusión para algúns dos veciños da vila. E senón, escoitad esta historia que aconteceu en Muros un día de Raíces do ano 1910. Xosé Sestaio, mariñeiro de Muros, saíu co seu fillo Andrés de 9 anos esa mañá cedo da casa. Baixaron polas empenadas e mal empedradas caleixas do Carmen o ritmo que marcaban os seus zocos, que resoaban como alborzo nas rúas aínda escuras e baleiras da vila. Pola calle ancha chegaron a Beiramar, onde tiñan fondeada a canoa. A Andrés gustara especialmente sair esa mañá para o mar, co seu pai, pois deixaban a casa os irmáns pequenos disfrutando dos finos pasos que os Reis Magos do Oriente deixaran esa noite nun platillo de barro ao carón da lareira. O neno, a pesar dos seus 9 anos, era ben axexado e fieiro, e dábase ben conta de que tiña que ir co seu pai para o mar a buscar o sustento diario da súa familia. Bogaron ata remontar a punta do peirao de Porto Piollo, onde izaron a vela e puxeron pro do sol. Sopraba un vendavaliño e na altura do castelo un burreo casi lles dá un disgusto. Xosé tomou un par de rezos da vela e, co timón firme na súa man direita, mandou ao neno que se acomunchase debaixo do banco de proa para que os salseiros non mollasen. A última persoa que viu o bote foi un fareiro do novo faro de Rebordiño, que dixo logo que os vira no medio da ría con proa de Montelouro e que lle chamou a atención ver un bote esa mañá no mar, pois había bastante vento forte mareira. Nunca máis se soubo de Xosé Sestai, nin do seu fillo Andrés. Os restos do bote esnatizado apareceron ao cabo duns días na praia Loureá do Fogareiro. E todo isto aconteceu o 6 de xaneiro de 1910, cando os Reis Magos traían algúns nenos de Muros figos pasos mollados en bágoas de salitre. Tiña 9 anos e un fardel e unhas botas demasiado grandes para os seus pés. Mordendo a bágoa rebelde, aprendeu a ser home, vomitando de medo e de nostalgia pola nenez. E logo fíxose amigo da espuma e do choro do mar, e soucos de salitre salpicaron a faciana daquel vello mariñeiro. Cando a morte ruxiu baixo a almofada, e no seu delirio vin que berraba: "Levádeme para o mar, levádeme, que non quero morrer como un cobarde." Bueno, pois agora, despois deste pequena poesía, toca o turno a Xeitura de Esteiro. Eles vannos a bailar a Xota de Meaño e a Muiñeira de Triaba.